Temos un evento poético e que consta que pretende simplemente dar noticia de un proxecto que leva anos en andamento e que próximamente achamos que vai ter termo. Trátase dunha homenaxe galega a Luís de Camões, unha homenaxe poética galega non só, galega é de amigos ou de irmãos portugueses de algúns figuras da poesía portuguesa da actualidade. Este proxecto surxiu há uns anos, a cando da celebración do 450 aniversario da edición Prínceps dos Lusíadas, que é só há 4 anos ou por aí, non? Debía ser. E non logramos leválo adiante nesa data e resulta que nestes últimos anos estamos coa celebración do 5º aniversario do nascimento de Camões. Por tanto, era unha segunda oportunidade de facer coincidir a publicación e a homenaxe cunha efeméride. Para alén diso, consideramos que non precisamos ningunha efeméride para que xustificar unha homenaxe galega a Luís de Camões por todo o que xa se ten dito aquí, por moito máis que se podería estar dicendo por sécula seculorum. Razóns son dadas e son abundantes. Como digo, o proxecto está en andamento aínda, mas está cos últimos traballos de pormenor. O título probablemente será Fogo no corazón, agua nos ollos, homenaxe do duro bando a Luís de Camões. E contamos con moita participación galega, fundamentalmente con participación galega. Varias das persoas que participan están hoxe aquí. Xosé Luís cun prefacio, Elías Torres cun posfacio, e máis xente que aquí está presente e que aínda pode participar nos últimos momentos da consecución deste traballo, non? Temos xa unha variedade de textos compilados e hoxe pretendemos dar leitura a algúns deles. Ben, quixera marcar tamén un dado de como surxiu esta idea, en que sentido. Nos anos 90 eu facía parte dun grupo poético coruñés que estaba moi atento na súa escrita a creación dunha lingua literaria nova, rica e que se puidese mostrar ao mundo dunha maneira digna e, por tanto, éramos conscientes de que había que crear un estilo literario que non coñecíamos, tal vez, ou que non tiña todo aquilo que nos precisábamos, non estaba na que era considerada na hora tradición literaria galega. Entón, conscientes diso e moi preocupados coas vanguardas, asumimos o surrealismo portugués como unha influencia fulcral e a partir de aí consideramos que a literatura portuguesa era unha parte esencial da nosa tradición literaria como escritores galegos. Só faltou que chegase a referencia despois da vanguarda o outro polo da balanza, que son os clásicos, cando, se non lembro mal, Pedro Casteleiro trouxo a noticia de un artigo de Xenaro Mariñas del Valle que era a publicación que compilaba intervencións de algún dos eventos da Asociación Cultural O Facho e el teorizaba sobre a xustificada apropiación dos clásicos portugueses por parte dos escritores galegos e dicía cousas como que todas aquelas literaturas consolidadas e modernas e que tiñan atinxido grandes alturas de cualidade asentaban a súa lingua literaria na época clásica como un lugar en que se tiña consolidado
con moitos recursos aquela capacidade lingüística e literaria nas propias linguas. Por tanto, que era totalmente justificado no caso galego por ausencia tanto por ausencia de autores e autoras da época clásica galega de referencia, como pola proximidade e até a fraternidade e a relación moitas veces directa cos literatos portugueses, pois que asumísemos os clásicos portugueses. Entón, iso era outro polo da balanza que nos levou a ano tras ano conceber pois esta relación directa e esta asunción da literatura portuguesa como a nosa propia tradición literaria como escritores galegos e que seguramente estaba en baixo a partida no fundamento de querer facer unha homenaxe a Luís de Camós. Entón, estamos aquí varias das persoas e outras que non están. Ben, quero explicar por que finalmente foron incluídos algúns portugueses, porque eu desde hai 30 anos ou máis fui incluído e considerado como un irmão en inúmeras publicacións portuguesas. Entón, cando promovín esta obra, consideraba que algúns portugueses, no mínimo, debían ser considerados como galaicos, fosen territorialmente galaicos ou non, que varios deles si o son, no sentido histórico, fosen considerados como irmãos e chamados para a mesa para partillar connosco esta homenaxe. E así foi que hai algúns nomes portugueses tamén. E con isto, pois eu quería dar a palabra ao resto de participantes para que pudesen ler algúns textos seus ou non só seus dos que poden figurar neste libro. Eu dime que comece. Primeiro vou necesitar acender o micro. Segundo, vou dicer que eu non sabía que ia estar aquí. O que se pasa é que vou guardando todo no telemóvel, tamén por iso me cae tanto, porque vou tomando notas, e entón acabo por ter un arquivo. E há uns anos chegou un correo do Alfredo, e aquí permitideme abrir unha paréntese, non? Vamos a facer unha pequena homenaxe a Alfredo Ferreiro. Merecerá unha ben grande. Alfredo é artífice de moitísimas das ideas fantásticas, maravillosas e até diría máxicas e que nos permitirán continuar existindo. E entre elas, ele leva organizando há uns anos un recitais e tamén con música en homenaxe a Luís de Camões no mes de xuño na Coruña, en diferentes lugares da Coruña. Por desgraza, a miña vida familiar nos últimos anos, a saúde das persoas que me son queridas, pois non me permitiron estar en todos e só pude estar nun, finalmente. Mas foi maravilloso. Foi no Círculo de Artesáns, lembrando. Eu comecei dicendo que tiña visto ali a sombra de Xenaro Mariñas e a sombra de Xenaro Mariñas reaparece. Xenaro Mariñas criouse realmente de maneira natural lendo os clásicos portugueses, de maneira natural. E entón para ele non era unha apropiación, era a súa realidade. Se tiramos unha fronteira, a continuidade da fauna, da flora, da lingua, da paisaxe, a continuidade natural, non absurda, é absoluta. E para ele era, porque se tiña criado nesas circunstancias, teve a felicidade de criarse nesas circunstancias. E ali estaba a sombra tamén de Xenaro Mariñas e de outras persoas que amaron intensamente a idea de que estes do duro bando tamén son algo máis do que duro bando, non? E eu penso que son galego, ou son a galega, igual que nós estábamos a falar agora nos Castro, ten o direito de chamar duro bando aos galegos, porque tamén somos de caramba. Entón, eu non penso que sexa allear, senón realmente falar desde dentro, para alén de outras historias. E ben,
mas tamén chegou un convite para esta antoloxía, non? Que xa leva removendo, leva no muiño de Alfredo algún tempo. E eu estaba en Lisboa, estaba na Praza do Comercio, lembro ben que é un lugar que eu adoro ese lugar. Cheírame a India, cheírame as especias e cheírame os camiños de Camões. Penso que E entón escribí este poema en octavas reais que agora, díxeme Alfredo, telo? Sí, teño nun drive. Entón, idesme disculpar porque vou facer algo que eu odeio en min propia, é ler desde o telemóvel. As demais persoas son fantásticas e fican moito ben e moito moderno, mas para min é algo horrível. Entón, disculpaime porque se callar até teño erros, porque, por exemplo, aquí me parece a cámara que xa é un furado nunha letra. Vamos ir facendo. O sol chega até as pedras e as columnas da Praza do Comercio, como no Indo, transforman as vontades, as fortunas en mareo oscilante, en tempo findo. Odor da corrusón das algas brunas, os degraus sob as luces transgredindo o mármore do templo presentido, son tránsito a harmonía desde o ruído. As armas e os varóns asinalados transformados en agua, ar ou lume de un mundo que criou os tristes fados do vello do Restelo, son queixume do bardo das cidades. Acordados os versos de outrora, a voz asume as vontades das deusas e dos lares na voz de Sarasvati sobre os mares. Canta Navia no texo, nas almiñas, nas vontades de tinta, o vello esperta, retorna o eco da voz das novas liñas, das odes resguardadas, reaberta a porta das galaicas adiviñas, o verbo de Camões, hoxe liberta a nova descoberta das cidades sobre o ferro das vellas vaidades. Obrigada. É unha octava real, como mañana, non ten máis medio. Desligamos, Este non sei se funciona. Sí. Eu non vou ler aquel texto que escribí, vou ler un acróstico que escribí aquí hoxe, máis ou menos. Ainda está por exactamente. E eu sí que gosto de escribir do telemóvel, é unha parte integral de mí, móvese igual que unha mão, non xa somos así, xa levamos incorporado isto. Para que negalo? Eu, pelo menos, xa quase faço tudo aquí. E aforramos de vida aos carballos tamén, non é? Non é para criticar, mas quero dizer, podemos aforrar. Isto vai existir igual, na mesma. E entón, eu gosto de facer acrósticos con cada letra apenas unha palabra, non un verso, apenas unha palabra e que apañe sentido. Que é difícil ás veces porque palabras soltas. Entón é Luís de Camões, Os Luisiadas. Láureo e universal inxente sabio, deífico enxeño, cántico auroral maior, ó tú, eterno sol, onda saudosa, lingua única, íntimo son, insigne amor, divinal anxo e señor. Obrigada. Hola, boa tardes a todos. Coubome recitar dous poemas, un de María do Vigo, o primeiro, que está agora mesmo presente a distancia, e que ambos teñen
son poemas que fan parte desta antoloxía do Durobando, por volta, en volta de Camóns, mas son interesantes especialmente o de María do Vigo, porque se establece unha reancoramento, reatado dos barcos de Camóns nas aguas do Orzán, é dicir, nas aguas, nos nosos territorios emocionais e espirituais, ¿no? Illa de Venus. Cuando no horizonte se levanta o Atlántico como un muro, florescen as mazás. Entón, é a hora de cabalgar en direzón ao sol. Dobra os mapas, dobra os cantos, as follas, os libros, até ela emerxir sen sombra en ti. Era o poema de María do Vigo. E como me terminar con o poema meu. De páxaros que emigran nun soño. Quen esquece aquel autocarro de incógnitas en que abandonamos o día e a luz da infancia. Nos, os meninos criados nos campos, que fomos como que plantas móveis nascidas da humidade e da alegría. Recordo os teus ollos, tua cara de menino, o teu cabelo mal cortado, as 1001 preguntas do teu rosto, a cor dos nosos prados, a casa cincenta atrás, as árbores bellas conselleiras, o espírito dos regatos que se presentía, o ceu alegremente nublado. E agora me espera a noite habitada por si mesma e polo barullo dos traballadores nocturnos, dos camións de recolla do lixo, un par de luces de carros perdidos, de canzón sin cantar, de páxaros que emigran nun soño. Trouxen o texto de Amado L. Caeiro, non sei se o queres ler ou queres que sea lido. Vale. E trouxen o texto Luis de Camós no Xardín de Manga, non sei se queres, che apetece lelo? No? Vai todo aí. Vale. Entón, este vai me axudar o Pedro, depois. Vale. E tú quererías ler o de Rosalía para finalizar? Para finalizar, de último, de colofón. Ben, vou ler, por tanto, de Amado L. Caeiro o poema que vai figurar no libro, que ademais é interesante porque fala da Inés, non? E aquí se traceu para a mesa a falta de falar dela. Estabas, linda Inés, posta en sosego, nunca en sosego? Voces crúas exixiran o amor que teu voso era, e non do pobo, nen do rei, nen das linguas, que día en día semearan odio e morte e razón, que dicen, de estados. Cuando apenas so furor, odio, tristeza e fortuna, revirada torpemente, como se fortuna non fose deusa cega. Há como un eco de sangue e de espiños e de berros impiedosos, tú, mesías do amor nunca concluso, eles carrascos sen clemencia. Ese colo de garza segado foi por feridade dos leóns, dos tigres, en apariencia humanos. Desrespeitan esa virxindade maternal, subtil e extrema, doente, etérea, aflictiva mai de fillos órfaos, esposa que non foi, só posmortem, carne de amor sen carne leve, elevada ao trono da impotencia, da fantasía teatral, dos versos que arcanxos mudos recitan, e no cimo de novos universos apenas auroras de sol, trémulas sombras de criazón na desmesura do ser que entregou flor e estrela. De Amadeo Batista, un galaico de Gaia,
Camões na illa de Mozambique. Direito do poeta a ser pobre sobre infinita riqueza que alimenta. Direito do poeta á inocencia cando enfrenta o desusado masacre que o ameaza. Direito de soñar para que a verdade posa fluir como un navío sobre o tumulto das aguas encrespadas con que o indecible é invadido. Direito de cantar aínda que estexa calado a observar o curso dos desastres, isto que se impón contra a vontade. Direito de acumular fidelidade sobre as coisas da terra e do espírito, direito de ser libre para sempre. E da miña parte un texto que se inicia cun verso de Camões moito coñecido. Transfórmase o amor na cousa amada. Na cousa amada. Saiume porque viña de ler coisa aquí de un galaico que xa perdeu. De un galaico xa perdeu cousa. Transfórmase o amador na cousa amada, e tamén por ventura se transforma o cazador na ave que foi cazada, como o cabo se transforma o conquistador na terra conquistada. Há unha dependencia que tudo iguala, e nada resta nen por cima nen por baixo cando a comunión é real e até o vínculo se oculta na fusón dos corpos que se aman. Carnes que penetran e carnes que son penetradas, ventos interiores que a todos pertencen e teñen orixen certa en toda a alma. Eso de Carlos, Teño a honra de ler o poema de Carlos Quiroga. Repito, teño a honra de ler o poema de Carlos Quiroga. Luís de Camões no Xardín da Manga. Vale a pena sentarnos de graus e perder o ollar nese portento. Hoxe fonte, praza, café calmo, e nas planadas sempre alguén solitario á mesa. Onten, antes, antigamente, tal vez hai tú, Luís, igual e doutro xeito, un rapaz en coro e corro, niso que xa foi un claustro e patio para onde vos debían mandar a recreo os agostinianos. Quen sabe se con máis garotos te escondías, aos cantos das tarefas no mosteiro de Santa Cruz. Foi padre Bento Vaz de Camões que te mandou para o colexio aí, pois seu sobrinho eras, Luís, cando funcionaba a todo pano tal convento. E Deus era grande, e grande era o claustro, e ese Bento que era fillo de unha tal Guiomar da Gama, vense ben o apelido, e porte que todos viñan do grande Vasco, que en desvendar había nada, camiños de medo e mar, a catar ouro e canela. Tería dito tal vez o Bento, olla, meu caro, malandro sobrinho, olla ben que o Oriente, o outro mar, a Asia, que é como outro planeta, olla que iso corre forte nas veias túas e miñas, olla, levas sangue que salpicou eses mundos, e tú, rapaz aínda, Luís, terás comezado a soñar o que serían amores nobres, mas moito e máis no franco das putas, terás pensado en honras, mas tamén en roubos, mortes e certas musas. Sabías na altura, Luís, o nome de Mozambique. Ignorabas só que nesa marca te irían tirar o Parnaso, teu e descoñecido libro. Tal vez andases xa con ele en xoven, aí neste xardín, ou cando o Bento te mandou aprender latín en sala con matemática, e ben seguramente, astronomía. E un sinfín, claras 8 reais merecía aínda hoxe o asunto de soñarte, rapaz, soñando o Gama, que era familia e seria cousa, mas ninguén atura odiernamente fineza tal, nen para falar de expedicións entre planetas, como era desvendar Indias na altura, ou Áfricas, e tudo alén Portugal da época, un fascinio que eu aínda curto desmedido no meu século. Fose o vento, ou mesmo un vento, fose o teu propio instinto que te voltou a pena para o Gama e os pasos da India, nen tú, nen os agostiños, todos terían pensado nunca en raíces máis remotas da túa familia.
todas no mesmo norte, como aliás Portugal completo. Nen o vento, nen o propio sangue se lembra da fuxida do vasco ancestral, trovador, guerreiro, pobre fuxitivo tal vez, de quen tú, Luís, terás herdado temperamento. Fuxir da Galiza non é, afinal, a empresa épica nen digna de ser cantada, até porque, afinal, a Lusitania toda nos agrupa a lesión. Voltar é que ficar na Galiza ocupada, tomada, esmagada, resistirse en xardín ou vento, e só ao vento que de vez en cuando atira inxuria. Aquí, entre tanto, o verso debía porse a rimar, embora máis adecuado sería un soneto teu, rapaz. Ves e meditas e acatas este tanto amor de 500 anos que te resucita, que para min levantar apenas bon será que sexa dos degraus altos e voltar a resistir no norte a te dar motivos. Memoria. O fantasma de ti, mozo Luís, maduro de medio século. Fique ben máis un bocado, fique neste meu enoso oriente, e do oriente azul, o sul, que apenas nos fica. Voce venceu, farteime dos orientes, para alén de Portugal, volto a ver en Nigrán o lugar de Camus, ter convosco a trincheira dos de resistentes. Apóntome o ollo esquerdo aos valentes que so Castela teiman en viver no sentir de Rosalía, a muller que morreu me cantando entre parentes. Poetas morren apenas nos seus versos, e ela, en último alento, máis que o mar, chamou por min e outra Castro reversos, aparentes de lonxe vos faltar. Entre os bravos e contra iguais adversos, de vos o mito veña en nós durar. Un reto. Acabo de recitar este poema pola primeira vez, sin tempo para leído, pero está moi ben, moito obrigado. Carlos, eu penso que inaugurar... eu penso que tens que inaugurar a nova versión académica, que é facer isto. A poesía ten aquela capacidade de sintetizar e de evocar, non? Entón, en fin, isto é un tratado inmenso, non só de Luís de Camões, mas do quinientismo portugués, de tanta cosa. Eu tiña aquí dúas versións tamén en arquivo, xa que me pide Alfredo que lea a Rosalía, de Rosalía. E xa non lembraba, estábamos falando Alfredo e eu, mas unha das versións que teño é a versión que teño, que é coñecida, é de 1885 e há dúas publicacións. Unha inicial que é no Almanac das Señoras. Eu antes penso que dixen calendario. Penso. Non, dixen almanaque, ainda ben, porque ás veces eu non teño a cabeciña moi no seu sitio. Almanaque das Señoras, mas no mesmo ano está na antoloxía poética Poesía e Verdade de Guimarães Editores, non? Agora tiña aquí un que non é o que vou ler, mas que é interesante falar ner, un momento, aquí está, que é de abril de 1880, e este, non sei de onde o teño, estaba guardado, non sei de onde teño, mas ten que ter sido publicado, ou debería ter sido publicado na Galiza, porque ten, por exemplo, Eñes, e ten, por exemplo, eu vi agora que tiña un Hermosa, en vez de Fermosa. Estou agora falando sen ver, e, por exemplo, ten Empesoñada con ese, como escribía Rosalía, ten Envidia, Existencia, é un bocado que estamos a falar. Quen lle colocou en portugués? Pois probablemente ela mesma, ou con axuda, ou non. Porque, paso vos isto se queréis, porque realmente vou non enviar depois ao grupo da academia, e a ti xa te enviei pola conversa que tiñamos, porque eu encontrei agora procurando, é só unha curiosidade, mas non sei de onde é. Quer dizer, non sei, porque o teño aquí nin desde cando, nin de onde sí, é de abril de 1880, mas onde foi publicado?
En fin, o texto que teño da Guimarães Editora é o poema de Luís de Camões. Desde as fartas ribeiras do Mondego, desde a fonte das lágrimas, que na vela Coimbra as rosas de 100 follas embalsaman. Do Miño atravesando as aguas mansas en misteriosas asas de Inés de Castro, a dona máis garrida e a máis doce e máis triste namorada do gran Luís Camões que inmortal a fez cantando as súas desgrazas, de cuando en cuando a cariñarnos ben, eu non sei que saudades e lembranzas. La deu seu fruto a planta abençoada con seu igual puxanza. Daqui o xermen saiu, sabe o lantaño e a súa torre dos tempos afrontada. Tal vez por iso, oh desditosos, sempre convosco foi o xermen da desgraza. Tú, pobre dona Inés, mártir do amor, e tú, Camões, da invexa empezoñada. Pesan dos xenios na existencia dura tanto a fama e as glorias quanto as lágrimas. A que cantaste en peregrinos versos morreu baixo o poder de mans tiranas. Tú acabaste olvidado e na miseria, e hoxe es gloria da altiva Lusitania, o poeta inmortal en cuxas veias nobre sangue galego fermentaba. Esta doce lembranza, esta lembranza doce, envolta nunha lágrima, mándate desde a terra onde os teus foran nados, unha alma dos teus versos namorada. Rosalía de Castro. Lindísimo. Sí, que é. Pois este poema con que damos termo ao recitado pretendemos que sexa o que encabece o libro. Bueno, o libro, a parte poética do libro. Un libro que, por lo aperitivo que aquí mostrastes, realmente promete e estou desexando ter nas manos. Que volume vai ter? Sí. Quantas cantigas tedes, quantas composicións que veses? Por volta de 30, mas ainda non se recebeu tudo. Sí. Pouco resta xa, porque xa hai que dar termo do traballo. Sí. Pois, Promete. espera que eu posso ver, espera, Alfredo, de cando é a petición? Pois debe ser 5 anos. Isto tamén debería estar no libro. 4 ou 5 anos, non? Debe ser no mínimo. Mínimo. Cando foi a... Non sei, bon, se callar, mas depois vexo porque coloquei aquí Alfredo Ferreiro, non sei porque me aparecen moitos correios. 2022. 2022, 3 anos. 3 anos. Así que 3 anos. Se os poemas son como viño, va a ser maravilloso. Son como viño. Os bons son como viño. Bon. Moitos parabéns, Obrigado. Academia.